Pois non hai nada mellor que empezar o ano con uns churriños, pero cada vez é un gusto un pouquiño máis caro. Javier, vos aquí, máis ou menos, que variedades tedes de prezos? Vai por dúos, vai por tres, como vai o prezo? Bueno, nós temos basicamente dous formatos de churro. Un que é o churro tradicional, o que tes ti aquí na man, e despois temos isto que é unha volta de tuerca, se pode decir, que lle demos nosos churros, que son os mesmos, pero neste caso cortados a 2 centímetros, vale? Entonces, os tradicionais son formatos de 3, 6 e 12, e estos únicamente un tarriño destos que está pensado para compartir sobre todo os nenos. E a que prezo están, por exemplo, Mira, estes? temos os precios os temos aí, temos os de 3 unidades a 2 euros, os de 6 a 3 euros, o sea, por 1 euro levas o doble de churros, e despois temos os de 12 a 5 euros. Claro, e estes son precios que eu entendo que a xente sigue consumindo igual, porque claro, o local está cheo. A ver, o precio eu entendo que é relativo sempre no produto. O que hai que buscar é a relación calidad-precio. Por encima de todo, o noso cliente o que busca é calidade. Entonces, bueno, son uns churros que pola receta pois se fan ao momento, son un pouco diferentes os churros tradicionais que tiñamos todos na mente, non? De que o churro que forma parte da gastronomía española sempre está asociado un pouco a fritanga, a un produto pesado, un postre, pero nós conseguimos unha receta, a verdad, que os fan moi lixeiros e a xente está encantada. Baixos en gluten. Tedes todas as variedades posibles de churro aquí en Pontevedra. Sí, a verdade é que sí. E de momento vendemos como churros. E mira, que se venden máis? Os churros estes de tamaño normal ou o vasiño este de churros? Pois vai un pouco dependendo das franxas do día. Pola mañán se consumen máis os tradicionais porque o noso target sempre xente un poquinho máis dunha idade maior, pero pola tarde, como estamos Pontevedra, sabes que é unha cidade de paseo, pois os nenos directamente se botan aos bocaditos que lle chamamos nós e se pode dicir que andamos en un 50-50. Pois compañeiros, eu xa que teño a sorte de estar aquí cos churros, e ainda que estean un pouco caros, eu voume dar o gusto de almorzar. Bueno, pois eu, se me permites, Ángela, tamén.